serio e natural. Os meus compañeiros do colexio van que en vez de facer importante a fin de mañana Alexandre, fillo. Agora daréis unha esquina, hoxe estou moi nervioso. Amañá tomaste dúas e agora outra non para tanto. Chegarás a ser, e ainda que ti non te deas conta, esta prova que vas facer hoxe é fundamental. Primeiro, porque será o inicio do teu uso. E despois, porque todo o mundo se dará conta do noso esforzo. Entón, voltaremos a estar tranquilos. Saberemos que fixemos todo o que debíamos facer. Entendes o que quero dicir? Confiamos en